É difícil tomar a decisión de ser viúva, Andrés. María, faime caso, faz ben en solicitar a pensión. Aquí di que deixou a Maroto cun salvavidas posto. E que antes de que o recollera, escoitou varias veces a bobina dun buque. Lendo isto, calquera pensaría que Maroto foi rescatado. É que o petróleo é así, muller. Así como? Tiñalo que oír esta mañá. Unha muller en cada porto. E dicía que era cousa da natureza. É unha injustiza que Monge estea preso. Así que hai que facer algo. Vostede dixo que escoitara a bobina dun barco, non? Porque se a rutas de tráfico non había ningún. Claro que había un barco. Mas estaba encima de nós, casi por tocalo. Monge necesita da axuda de todos. Firmade pola súa liberación. A xustiza non pode esperar. Hola, Paula. Onde hai que firmar? Cuidado, se firma nesa folla estás contribuindo a unha acción paraxudicial. Vou tomar aí unha copa con Berta, se non te importa. Non, a mí importar, porque me habería de importar a min. Non sabes máis que como a xente di que sodes mozo. Suso agora está morto. Está morto polo legal e así ten que seguir. Pero eu aí co barco aí, petróleo. Dentro duns meses, como moito, poderás cobrar a pensión. Gracias, Andrés. Vai me ser de moita axuda. Eu non son de flor. Son de... son máis... Mírame aí. A primeira vez que saín eu do cárcel tamén me deron abraxos. Sí. Confiai en ti. Crin na túa brillante idea e aí telo resultado. Falláchesme, Ladislao. O polvo Graminier introducirase no mercado cun sistema de marketing axeitado, papá. Mentre tanto... Deixate de lerias. Se eu perdera o tempo esbardallando, hoxe andaríamos a pedir polas portas. Aí onde te equivocas, ves? En pensar que os sistemas de mercado non serven para nada. Ese xusto é o teu erro, papá. O meu erro? Sí. Sabes cal foi o meu erro? Creer nas túas fantochadas e darche unha vida rejalada. Non empeces co da vida rejalada, papá. Mira, Ladislao, deiche estudios. Quixen facer de ti un home con preparación. Abogado. O meu fillo abogado. E pra qué? Me graduei que fuiste... Miro pros fillos dos outros. Uns andaron ao mar, outros empezaron de peóns. E saíron adiante, sí, señor. E ti quen és en min? Nada. Un ninguén que vai para ningunes. Parece así por unhas latas de polvo tamén, non? Pensaba cumprirse o meu soño. O meu fillo pensaba nun negocio. E por que non había de ser esta unha boa idea? Pero non a soubeches defender. Por un erro. Nada máis. Un erro. Fálame de erros un home feito e dereito que non é capaz de arar por si mesmo. Pois sabe o que che dixo, home? Que o polvo Graminier logo vai sair deste almacén? Xa está? Hai 6 meses que me dixeche lo mesmo e mira ti pra aí. Sí, neno, sí. É moi triste perder a confianza nun fillo, pero... Que sei, con marketing dixoche que solucionamos, Sí, o si, sigue co marketing. Marcho. Vou a Cormella, festa da Xijala. Ese sí que saben de marketing. Festa da Xijala. Unha festa gastronómica. Unha festa gastronómica. A festa do polvo Graminier de Portosás. Saídia sempre ten que esquecer algo. Muller, non digas iso. Iría unha rapaza moi responsable, non? Eso sí que é certo. O que pasa é que ás veces desesperan. Claro que de non ser polos fillos. Non te parece? Supone. Ai, claro. Ti non tes fillos, pero cando os teñas... É dicir, se algún día... Algún día. Pero tamén traen as súas cavilacións, xa non vais pensar. Non xa.
pero o máis importante é a educación, Sí, é que aprendan a asumir responsabilidades. por suposto. Que saiban que tamén teñen obrigas e esas cousas. Eso é o que lle digo todos os días a Iria. Claro, despois veñen os problemas dos estudios, das compañías. E dos gastos. Veña, Iria, corre. Teño que comprar unha mochila nova. Vaya, encontrarte só últimamente é bastante difícil. A ti? Temos que falar. Temas profesionais. Nos xa marchamos. Que pasa? Non hai un bico para mí? E os libros? Os libros. Veña, Ire, que é tarde. Irmos andando ata a vila. Adeus. Adeus. Hola. Hola, Berta. Que raro atoparte no despacho. Pois non debía ser tan raro que a alcaldesa estivese no Consello. Era que non che teño tempo para nada, Berta. O único e máis la lonxa lévanme case todas as horas do día. Estás ben a voz, Esta é cousa das mañás, pero logo me pasa. Pois ven polo consultorio que che dou unhas pastillas. A ver se vou logo. E mira, hoxe andamos co consultorio a voltas. E logo? Viñache dicir que volve ter pingueiras. Ai, non que amañar xa, Celia. Tens razón. A ver se che mando un técnico e a solución definitiva. Deixenche a reparación feita dunha vez. Pódese. Pasa, Ladislao. Hola, alcaldesa, que tal, Berta? Tal estás, home? Inspirado. Medo me das. Que querías do Consello? Non te preguntes que pode facer o Consello por Ladislao Couto. Pregúntame que pode facer Ladislao Couto por este Consello. Teño a solución definitiva para atraer turistas a Portosás. A ver, que idea tal? Unha festa gastronómica, un acontecemento festivo-cultural subvencionable. Eso non será cousa de teu pai, non? Papá, non ten nada que ver isto. Seguro? Serio, seguro. Sabedes cantas festas gastronómicas hai en Galicia? 200. E en Portosás, que? En Portosás nada. Non me he visto así. A xente debese por facer turismo, muller. Só hai que darlles unha razón e ala todo o mundo a facer turismo. Ademais, o turismo é ou non é o motor do sector servicios, Berta? Claro, de turista tamén viña eu a Portozás. Cando un está de paso, todo é festa. E te pídelles que queden, como a min. Hai que darlles un gancho, un pretexto, unha conxuntura. Pero antes habería que pensar no produto, non che O parece? produto está pensado, deixo da miña conta. Ten que ser algo propio e supraestructural, dejamos un tempo, non? Non nos digas máis. Ladislao Couto xa ten unha idea. Esta máquina de pensar ten varias ideas. Deixo da miña conta, Celia, xa me encargo. Pero antes de nada hai que contar coa opinión da confraría. Fala con eles. Se eles están de acordo, por mí non hai problema. Organizamos unha festa gastronómica mañá mesmo. É perder o tempo, deixade todo da miña man. Por certo, Berta, queda pomada desde o outro día. E cal é o produto? Xa vos direi. Non, é que eu xa Pomada teño... non teño, pero teño unhas pastillas para a cabeza. Doche a cabeza? Non, pero como sigas así, vai me seguir doendo, Ladislao. Que produto? Que produto é? Xa vos direi. Isto sí que ten gracia. Mónica Senra traballando en Portozás. E que culpa teño eu? Se unha compañía de Xapón acode ao consulting buscando asesoramento sobre esta zona, Veña, Mónica, desde cando te dedicas a acompañar os clientes? unha empresa de Xapón quere investir nesta vila. Eu estarei con eles uns días. Parece que non te alegras moito. Xa pode ser unha operación importante para reterte aquí. Buscan algas medicinais. Hai algas medicinais en Portozás? Iso é o que queres saber. E que enfermidades poden curar as algas? Ai, non sei. Iso pregúntallelo aos japoneses. Queres participar na operación? No. Son xuiz, acordaste? Non participo en operacións comerciais. Mira, que maneira ten de mirar mi madriña, Que é Mónica, non? Home, claro. Manjui, eu coñecín moitas mulleres na miña vida, mulleres de todas as razas, de todas as partes, de todas as colores, toda canta muller había no mundo coñecina eu. Sabes como che digo? Que as mulleres falan co corpo máis que cas palabras, entendes? Eu coñezo ben ese idioma do corpo. Sí. É de que fala agora o corpo de Mónica. Home, esa mirada que ten agora a Mónica está clarísima, está decidida a levar o xuiz. Sí, está como un petón. Está moi boa, Dúas miradas máis como esa e o xuiz vaise de volta para a Coruña, dixo eu. Temos cousas pendentes, Andrés. Así que as algas curan. Podemos
pasear e tomar unhas copas. Mónica... Ou é que xa quedaches con alguén para pasear e tomar unhas copas? Mónica, estarás traballando en Portozás. A iso viñeches a buscar algas para os japoneses, está acordo? Sí. Ose mesmo quedei cun representante da empresa, pero se cadra, deixouse levar pola vertixe frenética de Portozás, porque non aparece por ningures. Non creo que che guste moito atopalo. Teño que marchar. Se vas a andar por aquí, vémonos, vale? Iso, espero. Non hai agora un bico para min. Está facendo negocio, non si? Sí, Mangui. Está moi ocupada cos seus negocios. Home, non tanto como para non ocuparse de ti, non? E tivemos que baixar andando porque Andrés quedaba con Mónica. Din que son medio mozos. Non se pode ser medio mozo, és ou non és. Mira, É de fora, mira como vai vestido pola praia. polo menos quitou os zapatos. É un chinés. Que va, muller? É xaponés. Non ves que os chineses son máis baixinhos? Hola, Hola. como te chamas? Isozaki. Isozaki. E logo, cando te o santo? Pregúntache se está de vacacións. Estás de vacacións? Work, traballo. No Xapón vive Son Goku, va que sí. Aljazuar. Very good. Boas. Boas! Deso nada. Cando me vou bañar a praia, despois non é que máis día quitado do bañador. Comer menciña. Come das algas. Por eso así, medio amarelo, como se estivese enfermo. Non, home, o que pasa que non ve o que come porque ten os ollos moi pechados. Comer, probar. Non, gracias. Non como nada que se me enrede no bañador. Adeus. Adeus. Pois díxome un paxariño que por fin vai haber festa en Portozás. Sí, tío. É comer e beber a fartar. Sí, e turistas. Esto vai ser un desembarco de rapazas. Tías cachondas por todos lados, pululando. Por primeira vez tiveches unha boa idea, Ladislao. Non é a primeira vez, Se queredes, fajo-me cargo xa da organización da festa, Quen, ti? Eu, claro. Ti xa estás maquinando algo. Pero deso nada, Non imos deixar que escaralles a festa que as túas organizacións. Por unha vez que tes unha idea... A ver, isto como promotor da idea que son tamén máis cualificado para desenvolvela, non? E canto antes, mellor. Claro. E que produto ides promocionar? Algo único, exclusivo, insólito. Algo que lle gusta a rapazas. Un produto natural, eso é o máis importante. Ainda que vindo de vos a saber. O que terá que ser, dixo eu, é un produto da zona, non? Home, claro, algo da zona. Socorre da miña conta. Moitas contas farías ti xa, Ladillao. Non, o que temos que pensar é nun prato original. Algo que non se lle socorrer a ninguén. Temos que atraer a xente, sobre todo rapazas novas, non é? Propoñedelle a Celia que como con concurso de ideas. Tráeme un café de petróleo, anda. O qué? Estás oindo? Berta non nos faja rir, Un concurso de ideas, eso non acabaríamos máis, adeus festa. Berta ten razón toda a vida. Concurso de ideas é unha idea moi democrática, é ou non é? Sí, a mí pareceme ben, Non, que? Sí. Pois a mí pareceme que alguén vai chupar do bote. E da chalana tamén. É o de sempre. Eu voume, que está subindo a marea. Vaite. Alojo. O concurso de ideas vai retardar todo, É mellor que alguén se faja cargo do chollo, que asuma o mando. Para min sería unha honra, Ladislao, tampouco é xusto que leves ti o traballo todo. Ainda que é de agradecer, É de agradecer o teu interese tan desinteresado por... Sí. Ti algo tes aí... Se ti veche como levas a camisa, agora levas unha mancha máis. Lástima, A ver se así a cambias, que levas 2 días con ela. Lávame a ti. Ti que preparas para a festa, Berta? A mí nin me vai, nin me ven. Entón, pa que falas? Mira que armache. Anda, non me marees máis. Marcho. Sodes ben malos natural. Se excusabas ben. Hai que dicirlle a Celia que convoque rapidamente o concurso de ideas e acabouse. Non sei por lle dades tantas voltas. Mónica está aquí para facer negocios. Que é o seu. Esa está aquí por Andrés Bense. É malo cando unha muller anda detrás do home que perdiu. Porque primeiro morde e despois ladra. E peor se son mulleres da cidade, que xa se sabe que son moi animosas, non, Berta? Ala, xa saiu a outra. Están xuntos agora, María? Sí. Aí tes. Xa veu pola mañán buscalo. Diz que tiñan que falar temas profesionais. Es hecho moi profesional. María, vexote moi pendente dos movimentos do xuiz. A ver, se non, vive comigo. Quero dicir que vive no piso que lle aluguei, no piso de arriba.
Ninguén entendeu outra cousa. Verdade, Teni? Non. O mellor non falta moito para que che volva a quedar baleiro o piso de arriba. Calquera día destes, a Mónica esa, lévache o xuiz. Non creo. Faime caso, nena. Esa muller sabe o que quere, sabe moi ben como conseguilo. E despois de todo, Andrés é un abogado da cidade e gostan as mulleres como a Mónica. Mulleres prefabricadas de pezas intercambiables. É unha muller elegante. É un enredante, ese é o que... Digo vos eu que vai pasar xusto ao contrario. Cando menos o espere Mónica, Andrés vai se poñer na súa contra. Ti crees? Ainda que así fose, a Mónica tanto lle tería. Ai, xa buscaría ela a maneira. A seguiría insistindo, o rexa como o ferro. Pero o ferro tamén se enferruxa co paso do tempo. Mamá, coñecín un xaponés. Come algas, tío? Pero que xaponés? E logo hai unha misión estranxeira e ninguén me dixo nada. Se ali espera, deixa que conten os rapaces. Esta non é maneira de facer as cousas. Se hai unha misión estranxeira en Porto Sás, a alcaldesa ten que ser a primeira en sabelo. E resulta que eu sei polos rapaces. Hai un xaponés en Porto Sás. Cos ollos case fechados. E colleu un álgar e la envíase só con mirala. Os xaponeses comen algas, por iso parece que están enfermos. Cociñan as cousas que se enredan no bañador. Porque non ven o que comen, porque teñen os ollos medio A fechados. min derme ganas de devolver, ó. A min tamén. Ai, mira, non entendo nada, A ver, un de cada vez, vale? A ver, Fito, explica tío do xaponés. Que hai un xaponés paseando pola praia. Come algas e di que son unha boa misiña. Negocios de Couto, como se o vise. Seguro que non andaba Ramón por ali cerca, seguro? Seguro. Pero por que enredades tantas cousas? Chegou un xaponés a Porto Zas. Dixo ela. Hola, Andrés. Hola, Celia. Que quería? Pois necesito marisco, que mañá teño convidados a cear. Xente da cidade logo. Sí, veñen Mónica e un home de negocios do Xapón que está traballando con ela e quero marisco para a cea. Xa sabes, os xaponeses, cousas típicas. Así que ese é o xaponés que anda por a praia. Sí, coñeces o Zaki? Non coñezo o kamikaze, pero debería coñecelo. Se alguén ven facer negocios na vila, ten que ser recibido pola alcaldesa, dijo eu. E sobre todo se é estranxeiro. Mira, o que a mí me preocupa é que Mónica e o seu xaponés van pircear e quero marisco. Vostede que me aconsella? Mire que lagosta. É o lubricante, e ten esas nécoras tamén. Sí, lagosta. Sí, boa idea. Sí que a Mónica encántalle. Póñame. Mira que ben. Oi, por certo, que tal esa Mónica? Ben, está ben. Traballando moito, porque está aquí por negocios. Dixo máis animado desde que ela chegou. Muller é amiga miña. Estas nécoras... Paríseme a min que vostede é deses que non lle gusta vivir só. Pois non, non son deses. De feito, vivo só perfectamente. Pode que mellor uns percebiños, non? Así que vive mellor só. Pois sí. Pero alugoulle a casa a María. Que é isto? Un interrogatorio? Vim comprar marisco e vou ter que chamar un abogado? Que... Non, vámonos, eu entendo perfectamente que boten falta a Mónica. Demasiados cambios seguidos. Vir vivir a Porto Sás, deixar a Coruña, deixar a Mónica... Se cadra, ainda non a deixou. Celia, eu non boto en falta a ninguén. E vostede? Non necesita ninguén? Ai, xuís, ás veces, ata me sobro. Veña, déame algo para saciar. Ai, oye, poñer estas nécoras que a lagosta hoxe non están comida. Gracias, Celia. Axúdeme aí, mamá. Ten boa pinta, eh? Sí, a ver. Aí ten, esta firme para vostede. Ai. Ah, que lle aproveite, eh? Adeus, xuís. Quen anda aí? Quen anda aí? Quen anda aí? Ladróns! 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 Festa da sardiña. Festa do chicharro, tamén. Festa do percebe, este de currar. Festa do mexillón. Que? Que che parece?
Os produtos máis representativos da zona están aquí, meu. Están, pero... Pero que? Pero non está contento. Falta algo a ti. Eu creo que falta aquí a festa da hamburguesa. A festa do burger dobre con queixo. Vos, pero como se jades así, a festa vai ser un auténtico fracaso, O que sobran son festas con sardiña, con marisco, hai 200, polo menos, non? En realidade hai demasiadas festas gastronómicas en Galicia. E case non quedan produtos que non teñan a súa. Segundo di acertadamente a escritora Fina Casal de Rei, o único produto ao que non se lle dedica festa ninguna é o allo. O allo para as meijas, Se non fora con gambas, Pois que quere lle dar un bico ou se lle arrima a cheirarlo alento a unha rapaza e pode comer allo. O que necesitamos é unha festa que dé a coñecer o produto gastronómico da zona, non? É que se xa algo original, non? Xa, pero que con toda canta festa hai no mundo, meu, pioneiros non podemos ser. Ti non oiches a Flores, só queda o allo. E dalle co allo. Ás veces a originalidade está no xeito de preparar o produto, na preparación, na presentación, no envase. Nada de envase. Ten que ser un produto natural, da terra. Se pensades que vou perder o tempo cos vosos envases, estades apañados, Aquí o que importa é a festa. Queredes festa, non tes tempo, non tendes tempo. Pois deixa de mamei, xa organizo todo. Ten que ser tal e como se acordou. Polo concurso de ideas. Concurso de ideas, e que é unha mala idea, Pauliña. Pois a min pareceme que está ben. Métodos democráticos, pluralidade de ideas, Ladislao. Eu digo que nada de pratos rebuscados. Temos que atopar un produto bo de facer, unha cosiña natural. E sobre todo que non necesite procesos químicos nin conservantes. É que teñen de malos conservantes, que foi? Santísimo. Que pasou, Celo? Víchelo demo. Viña cá, se me chegou. Que dis? Teño un ladrón dormindo no chabolo. Un ladrón? Sí, fun deixar unhas caixas ali. E atopei unha cama como se alguén pasara a noite ali. Ai, falta mo aire. Poñoche un auga. Gracias. Calma, muller, Dis que tes un ladrón dormindo che no xabón. Sí, ten ali a cama, a roupa toda revolta, por ali todo. Un indigente se cadra, Celia. Un ladrón, nena, un ladrón. Desde logo, ter que pasar a noite nos chabolos. Teño dormido en sitios moito peores. Acórdame unha vez, un cargueiro greco estaba na cama. Temos que facer algo, non? Celia, a nosa alcaldesa, non podemos permitir que un individuo pernote no seu chabolo. Hai tamén pernota. Daquela está a Brunete facendo manobras en Porto Sancho. Non é un momento de chistes mal. Celia, imos ti máis eu e o chabolo e miramos a ver que pasa. Se hai algún problema co intruso, desaloxa, xa está. Aí está. Non queremos pernotes en Porto Sancho. Ladislao, non creo que sexa moi boa idea que vayamos nos dous sós. Deberíamos avisar a policía. Sí, muller, para que se asuste ainda máis do que xa estará. Que tranquila, imos ti máis eu ali, solución non chega o problema do intruso. Invasión de domicilio, valle que lo pelo, Celia. Home, tampouco quero deixar o chabolo aberto toda a noite, porque sería unha boa invitación para os ladróns, non vos parece? En vez de invitación, un pase pernota para o ladrón, que tal? Por que non te calmas un pouquinho, Celia? Non me calmo un pouquinho, porque teño un ladrón dormindo no chabolo, Florencio. Ben falado. Pois falaba a alcaldesa, sí. Vamos, Ladislao. Vou canda vos, quédame manjo aquí no bar, No, gracias, egide co das ideas luminosas, que non somos xente de acción. Pola sombra. Ten moita calma, meu? Sí. É moi cara. Vense os cráteres todos da lúa. Como dis que se chama o grande ese? Mar da Tranquilidade. A mí non sei, isto de mirar os cráteres da lúa pareceme un pouco aburrido, non sei. Proba a orientar o telescopio cara a ventada aberta, xa verás. Mijo, esa é a osa maior. Madriña. Pois sí que esta noite tranquila, sí. Deixa estar xa o día fui axitado ao bondo. Tiñas que ver a que se armou esta noite. Que pasou? Serie, dis que alguén lle dormiu no chabolo. Sí? Sí, dis que atopou un catre nun recuncho, cunhas sabas revoltas, un pouco de comida, eu que sei. Algún vagabundo, supoño, non? Algún vagabundo foi o que lle dixen eu, pero ela o que lle presta é poñerse histérica, inda por riba o rebumbio todo da festa gastronómica. Xa imagina. A festa do chourizo, a festa da empanada, a festa do xurelo. O concurso de ideas, ainda a xente estaba animada. Menos Ladislao. Ladislao, o pobre, quere facelo todo el. Claro, por seu pai anda cerca mirando. Claro, o Couto é o que ten. Estou a gusto aquí, sabes? Ao principio extrañaba a cidade, pero agora... Ai, pois, parece que a cidade ainda te extraña a ti. Hoxe volvín ver a Mónica. Che. E verala en 2 días.
Está aquí preparando un negocio. Negocio, diz que... Quere verte, quere que volvas ese negocio que está preparando. Que va, home. Ten esa mirada de caçadora. Ten esa mirada de que caçadora botache dúas miradas máis como desta mañá. Estás na Coruña dereitiño en 15 minutos. Mira, ainda que mo pedise, que non mo pediu, non marchaba de Portozás, oiches. A mí gustame isto, gustame o sitio, non sei. O sitio, a xente. Sí, a xente. A xente. E alguén en particular? Que queres dicir? Que quere dicir? María quere dicir. Sí, caeme ben. É moi agradable. É agradable. E Mónica é desagradable, non? Non sei, petróleo. Agora mesmo non teño nada claro, eu que sei. E que negocio está preparando a Mónica esta? Un estudio comercial cun xaponés. Estudio para qué? A súa empresa busca algas medicinais. Algas? É moi boa zona de algas esta. Hai nas boas medicinais e hai nas moi boas para os cosméticos. É sí? Sí. Aí en Cornelle teñen moita tradición. Organizan unha celebración tremenda. Aí en agosto apañan as algas, prensanas, cólganas... Festa dos trapos, chámanlle. Porque as algas, claro, si extendidas no chan, parecen trapos vellos. Pois o conto debeu chegar a Xapón. Home, xente moi viva, moi lista. Mi madriña, coñecín é unha morea deles nas miñas viaxes. Pero domínalo o xaponés? Falado máis que nada, a escrita dame máis traballo. A min ensinoume o idioma un samurai. Grande como un armario del. Xente moi nobre, os samurais, aínda con un pouco violentos. Pois boa vai organizar un xaponés aquí en Portosás. Pasado mediodía comenzó a demostración las posibilidades de este buque de asalto. Ahora isto? Que queres? Vai asustazo debiu pasar a Celia cando descubriu o catro do outro, do ladrón, eh? Un ladrón en Portosás, non? Aló. Aló. Xusto vai a jacharse ao chabolo da alcaldesa para pasar desapercibido, non? Aló, Celia, vai mentir? Eu non dixo que minta. Dixo que ela viu un par de mantas nunha esquina e xa pensa que pasou ali un ladrón a noite. Non dá abasto co chollo do supermercado do Consello. E estáse poñendo dos nervios, dixo cho eu. E que imos facer? Porque haberá que facer algo, non? Non, se por ela fora xa chamamos a lexión. Xa me gustaría a min verte no lugar dese vagabundo. Sen un sitio onde ir, sen comida, sen casa. O que temos que facer é axudarte. Mira, podemos facer unha coleta entre os veciños e reunir cartos para que poida pagar unha pensión e unha sea quente. E poida ser unha sauna e unha mariscada. Xa poñeu os percebes. E o viño, que... Non te desgracia ninguna. Petróleo, pensas que o indixente volverá a dormir no chabolo de Celia? Home, non sei, Paula, pero haberá que tomar precaucións. Precaucións por qué? Probablemente estará medio morto de medo. Medio que ti queiras, pero non sabemos as súas intencións e acabouse. Hai que ter cuidado, Empézase dormindo nun chabolo e acabase no asasinato. Non ten máis intención que pasar unha noite ao abrigo. Pareceme incrible que teñades tan pouca sensibilidade ante os problemas alleos. Escoita, Coutiña, o bo dos problemas alleos é que son alleos, entendes? Currá, estabas aquí, Que pasou, majo? Roubaronche moto? Si, ti ríe agora e aproveita que acabo de ver un tipo sair da tua casa correndo. Que dis? O ladrón? Desde logo, Portosá non vi nunca, A que ten que entrar ninguén na miña casa? Viches a cara? Non, que estaba moi lonxe. O único que estou certo é que saía da tua casa. Entrárame na casa. Tranquiliño, Currás, tranquilo. Tranquiliño, xa sabes como morreu. Vou ver o que pasou. Corre. Habrá que chamar a lexión, non, Currás? Iso é, non lle fora coller algo do que lle sobra para non morrer de fame. Quedamos en alcohol. Aquí hai un couto, sí, señor. Ten a vila en peco da festa gastronómica. Xa, máis ou menos, sabes que pasa? Que... Sí, señor. Facer unha festa co polvo enlatado. Ao final vai resultar que os teus métodos modernos funcionan. Nunca pensei que o marketing pudese ser cousa de homes, pero funcionar funciona, Sí, xa, o que pasa que ainda queda moito que facer, Hai que producir máis. Fanche falta os cartos. O que faja falta, aquí metes. Hai algo novo a xente. Cousas do seu fillo. A súa idea para a festa gastronómica xa saiu publicada nun bando oficial. Aquí o tendes. Un bando, sí, señor. As cousas polo legal, ben ordenadas, con eficiencia. Listo, Ladislao. O concurso de ideas para a festa ábrese mañá mesmo. O que?
Un concurso de ideas, que é eso? Pois é un concurso de ideas, papá, para decidir o produto da festa gastronómica. Ti daslle a idea, eles montan a festa co produto que lles peta. Queres fixelo valer o dereito de igualdade? Igualdade! Política de feitos consumados pa España. Non chegarás a nada. Nin siquiera eras capaz de vender 2 latas de polvo. Pero, papá, eu... Mais tranjalladas non. Esta vez non. E logo, ven facer turismo. Desde logo é a primeira vez que vexo un xaponés por aquí. E como son tan aficionados ao turismo... Aquí non bailamos flamenco. Mire, Pitus, un momento. Pero temos la... Faga o favor. Os xaponeses fabrican chips para os ordenadores. E fanos cada vez máis pequeniños, con eses ollos finos que teñen. Está aquí para montar unha fábrica de ordenadores. Fai vostede chips? Bos días. Señor Xuiz. Andrés. Dígame, Pitusa. Non se preocupe, xa falamos despois. Pero déixeme recordarlle que, segundo o procedimento administrativo ordinario de réxime interno, as visitas privadas deberán ser atendidas fora do xulgado. Vaya, na rúa. Pero está segura de que existe un procedimento interno de réxime e todo iso? Por suposto. Recórdame que necesito unha copia diso, vale? Mira, Andrés, este é o señor Isozaki. Viña para agradecerche a tua invitación a cear. A túa invitación, aínda que sexa na miña casa. Que tal? Pase. Así que vostede está interesado nas algas de Portozás, non? Algas, comer, menciñas. Só fala das algas, son a súa vida. Fascinante. Pois dille que se está pensando en investir en algas. Portozás é o sitio que andaba buscando. É unha vila con futuro, moi tranquila, onde o ritmo de vida pausado favorece os negocios. Ladróns! Ladróns! Tranquila, non te preocupes. Xa vexo que agora ten vostede visita, pero tenme que atender un momentiño. É a alcaldesa, que virá a expoñer algún problema desta viciña. Algo lle roubarían. Andrés é un profesional e pronto solucionará todo. Xa verá. Eu non veño expor ningún problema, nin tampouco me roubou nada ninguén. Veño a acompañar. Xa. Somos amigas. A alcaldesa e a veciña son amigas e ven a acompañar. Estas vilas pequenas son encantadoras. Todo tan humano. Temos que ir alá, xuiz. Quen sabe o que pode facer o bandido ese, e quen sabe se non haberá máis. Pode ser unha banda. Temos que facer algo, hai que facer algo, xuiz. Acougue, Celia, tranquila. Se o que quere é presentar unha denuncia, eu tramito-lla. As denuncias tardan demasiado, eu necesito unha solución xa. Pero vostede faga o que queira. Eu vou a Chabolo con Policía Municipal. Non se precipite, Celia. Non se precipite, todo o mundo me di que non se precipite, que me calme. Mentres ese, quen sexa, me dorme no Chabolo. Eu vou alá coa Policía Municipal, como se me chamo. Celia, sente. Gracias. Tranquilícese, Sí. A ver, volvo a empezar. Pois revei as cousas ao Chabolo. Celia tiña razón. Cae un ladrón en Portosás. A ver, Evantiño, que pasou? Que pasou? A ver. Cheguei a casa, aquela era unha desfeita, todo remixido. Os caixóns revirados para atrás. A roupa por aí xiscada. É na cociña. A cociña, a comida tirada por todas partes. E logo non sei por que non taches ti que che entrara alguén, Levouche algo logo? Levoume comida. Xa estou vendo Portosás, a barra libre dos ladróns. Non é un ladrón, Currás. Se levou comida porque tiña fame. Pero a fame non é disculpa. Hai que armar patrullas de vigilancia. Che, non, é facer jardas pola noite. Que quirixe, Mari? E cans, hai que buscar cos cans, Mira, non é por nada, pero necesita axuda. Non a panda de brutos perseguindo con cans e fousiños. O que necesita é que avisemos tamén a Garda Civil. Por si fallan as patrullas de vigilancia. Para iso cobran. Que caracho. Hai que enganchao. Sexa como sexa, entendido? É que devolva todo o que roubou, Hala, vámonos denunciar ao xuiz. Quen ven comigo? Petróleo, ti que non ves? Veña, vou eu, canda ti. Non vai a ser que rompas algo na desfeita. E vos os dous quedádeme no bar, Vale, veña.
Estades os dous como cabras. Estás ti moi ben. Veña, pasa ti. Se vostede non quere facer nada, non se preocupe. Eu acabo co problema polas boas ou polas malas. Celia, está levando as cousas ao extremo. Axúdame a convencela, por favor. Andrés, eu non sei. Celia, por un lado, ten razón. Ademais, está moi asustada. Pero tamén levar un policía, non sei. E logo que facemos? Esperar que o ladrón ese me asalte, ou me vai a roubar a casa ou me faja mal. Vos non ledes os xornais ou que? Que ten que pasar algunha desgracia para que teñamos que facer algo? Que pasa? Señor xuiz. Que pasa? O ladrón entroume na casa. Non lle dixen eu. Como? Remisioume toda e rouboume. Que che roubou? A min comida, e a petróleo e a roupa que tiña no tendado. A roupa? Faltaron, só me faltou unha camiseta, tampouco... Un caco é un caco, me caje na Mariluz, Xa está decidido, Andrés. Vou chamar a policía e esperamos por ese caco no meu chabolo. Hai que formar patrullas. A ver. Isto está indo demasiado lonxe, Direvolo o que vou facer. Hoxe, vou eu o seu chabolo e falo con quen sexa que durma ali. Eu. Pero ten que ser hoxe, Sí, hoxe. Vale. María, vemos. E mira ti, se é decidido Andrés, que vai ir el mesmo ao chavalo de Celia a falar co ladrón. E Celia quedou tranquila? Non, ela tamén vai levar un policía con ela. Xa me extrañaba a min. Se te digo a verdade, xa me empeza a dar medo a min tamén o conto do ladrón. Entralle na casa a currás, a roubar. Dórmelle no alpendre a Celia. Agora levalle roupa de petróleo, pero isto que é? Mira que levar a roupa de petróleo, desde logo o ladrón ten ben mal gusto. E a ti non se preocupa que levar a roupa túa dese tendal? María. Mira que comigo non tens que disimular, Non teño roupa na casa de petróleo porque me aseguro moi ben de levala comigo de volta. Payasa. Hola, mami. Hola. Esa mochila? Regaloume Andrés. Dixo que era por facernos baixar andando esta mañán. Mira que atento, Andrés. Detselle as gracias, non? Sí. Non te preocupes, Siria, que a tua nai xa lle has de dar cando poida. Esta noite Andrés vai ir falar co ladrón que dorme no chabolo de Celia. Sí, iso sei. Eu sei quen é o ladrón. Ai, sí? A quen é? Está claro, o ladrón é o xaponés que me haces, Fita máis eu, ímolo ir buscar. Podemos? Nada deso. Nada de andar perseguindo os xaponeses. Vos ides para casa os dous, ademais. Mamá. Os dous para casa, dixi. Vale. Hasta logo. Que mochila máis bonita levaba, Iria? Pois sí, a que tiña xa estaba moi bella. Comigo non tens que disimular. Porque non hai nada que disimular. Xa. Por certo, viches a Mónica? Dixéronme que andaba pola vila. Sí, cando chegamos aos xulgados xa estaba ali ela outra vez. Ten boa razón, Celia. Esta muller está decidida a leválo de volta para a Coruña. E iso a ti que che parece? Iso non é asunto meu. Muller é o teu inquilino. Interesarache que quede, digo eu. Ainda que só sexa pola hipoteca. Eso sí. Pero como Mónica se empeñe en todo, non vai haber que na par. Ademais, ela como a él. Ela é unha muller de cidade, afeita a tratar con xente de negocios. É elegante, guapa, teno todo. Pero que eu saiba non lle regalou mochila a ningunha a súa filla últimamente. É iso que ten que ver. É un detalle. Pois xa está. Celia, en serio, non facía falta que viñera o baxente. Eu quero que veña connosco. Non sabemos quen pode ser o ladrón, nin se vai reaccionar con violencia. Se só imos falar con ele. Pero se quere fuxir estaremos preparados. Pero que vai querer fuxir? Seguro que está máis asustado que a vostede. Dígolle que non. Mire, xuiz, se non quere entrar, non entre. Pois quedar a pracear con Mónica e con ese xaponés. Pois vaya. Pois non. Que non quero que todo este asunto de intruso acabe nunha desgracia. Por toda esa alarma exagerada que está dando. Vamos botar todo o día aquí falando ou entramos a atrapar ese ladrón. Vale. Vamos buscar ese catre no que dorme. Pero sobre todo manteña calma, Estou calmada, non me ve. Con cuidadiño. E primeiro, Onde está o catre? ao fondo. Pero se é un rapaz. Un rapaz. Pega aquí. Criatura. Ven aquí, home. Ven, neno, ven. Non teñas medo. Non teñas medo, home. Non teñas medo. Non teñas medo. Pero ti? Estás con boa xente. Podes saber que estabas facendo aí? Deixo tranquilo, home.
E cantos días levas por aí adiante, neniño? Ai, sabe Deus o frío e a fame que pasarías. Como te chamas? Tani. E de onde ves? Mira, aquí che deixo o xersei, pois estás frío. Así que che gusta Bruce Springsteen, E agora temos que chamar os teus pais para que te veñan buscar. Como lle das estes sustos a túa nai, home? Daráte buscando como unha tola. Ai, que desgusto. Miña nai non me está buscando. Como que non? Miña nai morri. Veña, Dani, ánimo. Imos chamar o teu pai, vale? Papá está... Teño nunha clínica, pero... a sair ben, xa verá. Pronto me vai volver a buscar. E non hai ninguén que coide de ti. Meteronme nun centro de acollida e pasei ali 5 meses. E que pasou? Marchei. Fuxiches? Sí. Ímolos ter que chamar. Dani, imos ter que poñernos en contacto coa casa de acollida. Enténdelo, non pode seguir así. Iremos te ver todos os días, xa verás. Non se moleste. Se podedes estar avergonzados. Arreda aí. O vosso ladrón non era máis que un rapaz asustado. Outro exemplo máis de que sempre levan a peor parte os máis débiles. Fame tiña que ter o rapaz ese para entrar na túa casa e arramplar con toda canta comida había, non é Evaristo? Home, ao final levar só levou unha barra de pan, eh? Unha barra de pan! Vergonza che debería dar o que organizaches. Eu penso que co barullo ese do rapaz Celia debiu quedar moi afectada, Na vexo eu en condicións de tomar a decisión sobre a festa gastronómica. Se cal era mellor que xa eu fose unhas xestións. Non, Ladislao, non. Celia prometeu que hoxe mesmo decidiría cal das ideas do concurso sería escollida para a festa gastronómica. Se vos digo a verdade, eu non entendo toda esta historia. Eu podía organizar eso perfectamente sen montar tanto rebulio, non? Por certo, como a nosa festa coincide cando percebe de Vilasao, non contedes comigo, Non perdo unha desde hai 15 anos. A festa ten que ser o mes que ven. Foi a condición que puxo Celia. Ademais, máis importante será a festa da túa vila, dixo eu. Depende. Como xa é escollida a festa gastronómica da Espinaca, non contedes comigo. Non me gusta nin conxeladas nin frescas. Mirade. O xaponés. Vou falar. Má que grande. Que andará facendo por aquí? Non falaban de remodelar a fábrica de carburos. Se cadra é un enxeñeiro. Logo non hai enxeñeiros daqui da terra. Está de ser un inspector que está analizando a contaminación das praias, sabe? Para ver se a xente se pode bañar ou non. Que? Que che pediu? Non quere tomar nada e falamos pouco que ten que esperar por unha xente, non sei que... E como fala? Filliña, fala estilo tipo xaponés, que queres que te diga eu? É que eu domino a lingua, non como a vos. Nos, que che papote. Que ven facer el aquí a Portosás? Non sabes, xa comento o xuiz. Andas algas. Iso ten sentido. En toda a bisbarra hai algas medicinais que tamén se empregan na industria cosmética para facer cremas e maquillaxes. Desde logo aquí temos de todo, Home, non. Celia xa tomou a decisión. Sí? Xa temos festa gastronómica. De que? A ver. E de que vai ser? O peixe espada. Boa idea, sí, señor, boa idea. Por estas datas acaba a costeira de Peixe Espada. Florencio, moitas vilas aproveitan a última marea para facer unha homenaxe aos mariñeiros e ca pesca que traen, pois, facer unha festa xeitosiña e aquí en Portosás quedaría preciosa. Sí, tanta historia para final a festa do Peixe Espada de Portosás. Escoita, Ladislao, festa do Peixe Espada en Portosás soa ben. Estupidez, unha estupidez. O importante é que a festa gastronómica comprime a tradición, sí ou non? As festas gastronómicas non son tradicionais, Manu, Ai, non? Non. Pois se acordas de toda a vida, don Florencio. Porque ti naciches onte, como a quen di. As tradicionais eran as festas dedicadas aos santos. O que pasa é que nos últimos 50 anos foron sustituindo as celebracións religiosas ancestrais por festas de comer. De paparota. Ai, aquela romaría. Aquelas Que ben foguetadas, se pasaban as romarías. E logo, dixo eu, o peixe espada tamén é da agora, vamos, que... Non, Manuel, é case tan bello como o mar. Antes non se pescaba, pero xa hai por 30 anos que empezaron as costeiras. Couto foi o primeiro, non foi? Fui Couto. O pai dese. Teu pai, Ladillao, un pioneiro, non como a ti. Vaya, daquela que haberá que avisar os armadores a ver cando teñen o Peixe Espada, non? A ver, Pauliña, conéctame aí o... Sí. Chivato. Vale. Peixe espada? Claro, imos facer unha gran festa.
Tiñas que quedar uns días máis, xa xadrías ti como é Porto Sás en festas. Que? Gusta o peixe espada? Non sei, nunca probei. Que tal está? Aparentemente está ben. Ben, se ve que é un rapaz forte. E agora que ides facer? Chamastes ao centro da acollida? Está Pitusa falando con eles. Andávante buscando como tolos. Que lle dixeron? Que veñen esta tarde a recoller a Dani. O pobre rapaz non é inclusa. Pero que inclusa, Celia? En que tempos vive vostede? Os centros de acollida non son inclusas. A lei é moi clara ao respecto. Teñen que estar dotados de instalacións apropiadas e dun contorno conveniente para o desenvolvemento emocional e intelectual dos rapaces. O pobriño, ali soiño, nun hospicio. Celia, por favor, que non é un hospicio. Os centros de acollida dos en día están pensados para que os nenos se sintan protegidos, nun ambiente adecuado e con mestres bons. Ademais, que outra cousa podemos facer? Darlle cariño. Ali tamén lle van dar, e todos os cuidados que precise. E Dani ten que ir á escola. Non teño nada que aprender na escola. Ei, nada diso, Hai que ir á escola. Xa nos ocupamos nos de todo. Veña, Celia. Que che vaya ben, Dani. E se precisas algo, xa sabes, aquí estamos. Sabe unha cousa? Que? Desde que morreu miña nai e falta o meu pai, ninguén se preocupara tanto por mí. Veña, Celia, vamos. Hasta Adeus, logo. Dani. Adeus. Espera. Son todas moi amables. E como di que se chama da camiseta? Bruce Springsteen, de vos. Eu teño varias cintas dele, queres levar unha? Sí, Pois sei che dar unha antes de marchares, vale? vale. Todo. Hola. Quería unha botella de Marqués de Valdellorma. Reserva do 82, se pode ser. Pois non vai poder ser. Aquí só temos bons viños de Galicia. Xa. E supoño que xa terá vostede quen a invite a bebelos. A min gustan os viños da terra. Levarei o viño que teña. Debe ser difícil traballar no supermercado e ao mesmo tempo educar unha filla pequena e atender un inquilino na casa. Eu levo ben. Convivir con Andrés é tan difícil, verdade? É tan desordenado. Eu non convivo con Andrés. Teñolle alugada a parte de arriba. É un bo inquilino. Paga a tempo e non desordena nada. Así que non desordena nada? Pois antes non era así. Claro que Andrés cambiou moito. Vostede saberá. Coñece o mellor que a min. Coñecíao. Este Andrés é diferente. Non sei que tan diferente. Portozás, esta vila é o que ten de diferente. Un sitio novo, amizades novas. Pode ser. Hola, María. E compañía? Hola. Viñache dicir que xa se decidiu a festa gastronómica. Ao final vai ser de peixe espada, acabamos de dicir petróleo. Ai, sí. Unha festa gastronómica, mira que étnico. Chamarei ao National Geographic. Por certo, que de tanto falar de festas entraron unhas ganas tremendas de celebrar unha na miña casa a fin de semana que ven. Unha festa privada. Na túa casa? Sí, e tes que vir. Xa fun invitar a Andrés. E díxome, se non ven María, comigo non contes. Vostede, por suposto, tamén pode vir. Unha excompañeira de traballo de Andrés sempre será benvida. Gracias, pero creo que non encaixarei na festa. Non sei que pasa nesta vila que non encaixo ningures. En fin, teño presa. Adeus e gracias. Adeus. Ti ves? Nin sequera levou o viño. Que? De que falabades cando cheguei? De viño, máis que nada. Pero que é iso de que vas celebrar unha festa? Eu que sei. Veuseme así á cabeza. Pero non estaría mal, non? Non. Xa pensaremos algo. Ladislao é un bo rapaz, pero non o vexo capaz de sair adiante sen min. E iso preocúpame moito. A sardiña foi xouba antes que sardiña. Sí, pero eu cando tiño os anos de Ladislao xa empezara cos negocios, xa era un home. Eu vexo moi neno. Non é que non sexa listo, que se veo, pero non sabe sacar as súas ideas adiante. Acobárdase cando hai unha dificultade, non se sabe impor. Empeza por porllo preso debido á pesca, e xa comprarán os demais. Sí, se cadra eso. Pero tamén meu pai me exixía moito.
e souben responder. Cheguei máis alto do que nunca pensara. Ti e Ladislao sodes diferentes. Pero é un couto. Eso xa é terreo gañado. Sí, tivo esa boa idea de colocar o polvo enlatado nunha festa gastronómica. Pero ese enredante de Celia saiu co da festa do peixe espada. Ti e Celia sodes iguais. Sí, os dous temos xenio. Somos luitadores bravos, superviventes. Neso somos parecidos, pero máis nada. Algo máis sí que hai. Xa vou vello. E as cousas que pasaron hai anos, parece que pasaron onte. Hoxe é máis onte, xúntanse mañán. Garda esa frase, para dicirlle aquela rapaza dali. Hola, Mónica. Hola, Ramón. Que tal vai o negocio do xaponés? Vai investir en Portosás? Non, viña buscando algas medicinais. É un bo negocio. Eu investi en algas hai anos. Sí, pero as daqui son boas só para a industria cosmética. Iso é o malo, que só serven para comer ou para uso industrial, pero non curan, que é o que lles interesaba aos xaponeses. As algas curan o mar. Así que volves para a Coruña, non? Sí. Aquí xa non teño moito que facer polo de agora. Portosás non fui moi hospitalaria contigo, non? Andrés pode estar orgulloso. Todos teñen medo de que o leve comigo. Outra cousa non, pero aquí medos hai de sobra. Ti sabelo ben. Sí, a min tamén me teñen medo. Pero necesitan alguén que construa, que mova os cartos, que saiba por onde vai o futuro. Sen min estaban perdidos. Os perdidos non saben que están perdidos ata que os atopan. Hala, vinte con ben. Ata terra xa. Toma, Paulo. Que? Como quedou a cousa? Xa podemos esquecer a festa gastronómica, Alafo. Os barcos ben selados, pero franto da María Vendida, men. Pero igual amañamos co quiñón dos mariñeiros, Non hai quiñón que valle, Evaristo. As 10 toneladas do peixe van para Andalucía. Eso pasa por non saber organizar as cousas, home. Por non facer un plano previo, ni marketing, ni nada. É verdade. Falta de carácter, de organización, e de tempo, e de todo. Pero non nos podemos botar atrás agora que xa temos todo a punto, non? Claro, Manfred. Organizamos a festa do peixe espada sen peixe espada. Sacamos o pan e o viño e invitamos a D'Artagnan. Sí, é unha pena. Menos mal que me tendes a min, sei o que é a previsión e a planificación. Agora que o vosso concurso de ideas xa non vale para nada, deixarme que organizeu a festa. Teño a solución, Florencio. Se a cousa vai ben, ainda podemos salvar a festa. Que carallo barruntará Ladislao, Queres sabelo? A ver. A festa do pulvo enlatado de Portosás. Aí vai, Evaristo. Enlatado en plena Costa da Morte. Isto cómprase no supermercado, a ver. E ademais isto non é un produto natural. A verdade é que non é moi boa idea, Ladislao. Non, se agora é o momento da burger dobre con queixo. É que ten que ser. Mira, Ladislao, as festas gastronómicas fanse con produtos típicos. E o pulpo enlatado que eu saiba non é típico de Mejores, toma. Hola, Isozaki. Hola, señorita Mónica. Non toma nada? Eu vou esperar. Veña, vamos á barra a pedir algo. Hola. Hola. Que pasa? Nada, que temos Fixemos un concurso de ideas para montar unha festa gastronómica aquí en Portozás. E decidiuse que sería de peixe espada. Pero resulta que hai un problema. Cal? O problema é que non temos peixe espada. Pois sí que hai un problema. Insisto, a solución é a festa do pulvo enlatado. Nada de produtos enlatados. Levan conservantes. Algas. Perdón? Claro, é verdade. Isozaki viña a Portozás buscando algas medicinais, pero parece que a variedade que abunda por aquí non lle serve. Pero sí que son comestibles. Os xaponeses considéranos un manxar. Como? Comer algas? Sí. As algas serían perfectas. Directamente do mar pucheiro, como debe ser. Sen produtos químicos. Como a festa dos trapos, pero comendo os trapos. Sí. Paréceme unha idea brillante, sí, señor Petrol. E podemos despedir aos de Cormella a máquina que usan para prensar as algas. Os de Cormella é mellor que como as algas eles. Boas. Ten razón, son exquisitas. Ai, eu quero as probar,
Sí, home, cando vayamos a limpar as vallas e malas traes, eu vou de levar comigo para que me comade as algas. Home, eu que sei, podes intentar, non? Porque a idea é original. A que ten de original? Original era a festa do pulvo, non a festa das algas. Propoño comunicarlle a Celia a idea de Isozaki. Eu estou de acordo. Ah, eu tamén. Va, se a única maneira de non quedarse en festa, como alá. Vos veredes, Non facía falta que me acompañases. Pues nada, encantado de coñecerte. Non, quer dicir que non me queres pedir. Ponme triste. Pues nada de poñerse triste, ¿eh? Toma, A cinta do fulano este da camiseta. Bruce Springsteen. Que guai, é a primeira vez que me regalan unha cinta. E tes onde escoitala? Ah, pois non. Toma, este é un Goldman, para que poidas oír a cinta. Un Goldman, Xa che mandarei máis cintas de Springsteen. de verdade. Claro, de que teña a colección toda. E tú, xa que ordenamento administrativo fala de Walmart? Para a cinta? Andrés! Aí chega. Mira, Dani, estas son Iria e María. Mira, teu pai regaloume esta cinta e díxome que me ia mandar máis. O seu home é moi amable. Andrés non é o meu pai. Seu pai desapareceu no mar. Ah, sinto. Esa camiseta deuxe a petróleo, non? Ten unha igualiña. Veña, Dani, tens que marchar. Saben que me gusta moito este sitio? Podes volver cando queiras. Non me importaría nada quedarme uns días máis. Podería axudar en algo, sei pescar. Tens que marchar, veña. Dani, mira, trouxemos estas galletas. Gracias. Lo camiño. Que levas 3 regalos, eh? Sí. Verémonos pronto. Algo, Dani. E anímate, eh? Adeu, Dani. Hola. Viñache dicir que marcho. Tan pronto? A verdade é que non me fixeches moito caso. Onte quedáramos para cear e non puideches. Estaba ocupado. Era urxente. Sí, era ausente. O caso é que cada vez que chego a Portozás non sei onde meterme. Teño a sensación de ser inoportuna en todos os sitios e a todas as horas. Así que marcho. Se acabases co xaponés. El quere quedar uns días. Ata Isozaki deu atopado un sitio en Portozás. Está claro que é culpa miña. Adeus. Adeus. Andrés, o que tens que pensar é que pronto te porás en contacto con Dani para saber que tal está e mandarlle máis música. Estará ben. Teño que che dar as gracias pola mochila que lle compraches a Iria. É moi bonita. En serio? Pois tiña medo de non acertar coas cores e co tamaño. Mellor que a outra. Seguro? Seguro. Marchando a unha de aljas. Coidadiño que queima, eh? Ben, cheiran. Aló. Algas será, pero cheirar que cheiran a repollo, me caje na mariluz. O que non sei eu é como non pensei antes nas aljas, porque teño as comido eu un lotazo de veces nas Filipinas. Sí. Tiñamos un mariñeiro que as cociñaba que era unha gloria. A de veces que teño comido eu... Sí, petróleo, sí. Onde estea un produto natural, que se quiten os enlatados. A verdade é que o xaponés cociña bastante ben. Gracias. De nada. Home, isto eu creo que nin con quechu nin nada. Pero que cacho nin que jaitas, mazo? Señorita. Ah? Riquísimas, de verdade, A xogo contigo. Bobo. Boba. Ten que me dicir como se preparan as algas para uso medicinal. Ti deixa primeiro que nos diga como se cociñan para cando teñamos a festa gastronómica, Pauliña? Vale, vale. Algas. Eh? Desde logo, falador moi falador non é, sempre di o mesmo. Porque non tes nin idea de xaponés. Eu aprendín a lingua do sol nascente cun samurai e sei perfectamente como falan. Acaba. Contalle un chiste aí. Atende aí. Atende de todos. Isozaki,
Samuru, Kung Fu, Karaoke, Hyundai, Mitsubishi, ten clase ou non? ¿Qué pasa en boca? Que petróleo? Xaponés non entendo teu xaponés. Non é eso. O que pasa é que, claro, debes de falar algún dialecto, porque, que sei eu, que o xaponés é malo que ten moita diversidade, ten moitísimo. Así que teña pensado investir en Portosá, señor Saki. Sí. Que facedes? Resenda Gloria. Aquí tens conto. Se che conto non mo crees. Comento algo, mira. A ver. Toma un gato. Riquísima, sí, señor. Home, Ladislao. E ti que? Non tes gana de festa? Moita non che teño, non. Pois anímate, home. Entre os dous xa colocaremos o polvo enlatado. Ademais, Portosás vai ter unha festa gastronómica gracias a ti. Home, eso leva razón. Oiches, sabías que o xaponés tiña pensado investir en Portosás? Sei, pero eu xa vou vello para negociar co xaponés. Podes intentar, non? Pois adiante. Home, talento non terás moito, pero tesón tes de sobra. É o que pasa. Chegarás lonxe, rapaz. Saki, faja o favor, deixeme remexer a min que teño que aprender a cociñalas para cando a festa gastronómica. Faja o favor. Chipopote, dalle sen medo que non morden. Cala a boquiña, ti. Algas. Pero non as marees tanto. Esa caljo de ketchup, home. E dalle co ketchup. E dalle co dalle. O segredo está no xeito de remexer. Un segredo que, polo visto, ti descoñeces, petróleo. Sí? Quero lo intentar ti, boquiña. Non, deixa. Pois come e cala, sí?